amigo nomás, écheme y llene hasta el borde de la copa de champán, que esta noche de farra y de alegría el dolor que hay en mi alma quiero ahogar. Es la última farra de mi vida, muchachos, que se va. Mejor dicho, se ha ido tras de aquella. Escoítase ben? E a xente de abaixo está escoitando ben? Parece que sí. Boas tardes ou boa noite. Se mirades para a vosa dereita, está saindo a lúa, é un privilexio que tiñamos pedido para esta hora, que marchara a néboa e que saír a lúa. Está saindo pola zona de Couso e de Mañufe, que son eses montes que tedes aí. Ben, a visita que imos realizar de 2 horas, xente que ven a bordo leva traballando moitas horas e as 12 queren tirarnos en terra e marchar a dormir para mañán seguir. Non é unha viaxe, non é unha derrota, como chaman os mariñeiros, é turística. O que tentaremos explicar aquí hoxe está organizado polo Instituto de Estudos Miñoráns, que foi fundado no Colexio de Panxón como sede provisional en outubro do ano 1999. Xa pasamos do cuarto de século. Os nosos estatutos din que nacemos para estudar, promocionar e defender o patrimonio natural e cultural do Val de Miñor. Iso foi nun principio que tivemos 2 reformas de estatutos, estendemos a Galicia e norte de Portugal. En 2 horas teremos ocasión de falar de máis actividades do IEG, e o que presentaremos hoxe aquí será fruito das investigacións destes últimos 26 anos. E como non o queremos guardar nos nosos caixóns, nos nosos arquivos, facémolo público sempre que podemos, mediante charlas, congresos, publicacións. Imos falar moitísimo do mundo do mar, imos falar moito dos nomes do mar que lle chamamos talasónimos, imos falar de nomes de terra, que é unha parte da filoloxía que se chama toponimia. Toponimia é o conxunto de nomes de lugar, pero é tamén a parte da onomástica que estuda os nomes de lugar. E imos falar algo tamén de arqueoloxía, sobre todo do mundo do mar e de algún naufraxio. Non vos sintades aludidos hoxe. Houbo néboa toda a tarde, e naufraxios con néboa imos falar de varios. Un moi pouco coñecido en Baiona aconteceu do día 20 ou 21, entre a noite e a madrugada do 20 e o 21 do ano 1949. Se o mar está así tan agradecido como está ahora, pasaremos cerca do sitio. O sitio chamase A Negra, está nas Estelas. As estelas son esas 2 pequenas illas que mirades aí a vosa esquerda, por favor. Son, bueno, deberían ser de Baiona, pero diz que son do Concello de Nigrán. O alcalde aí ten que administrar jabotas e ratas, nada máis, que non hai outra cousa. Entón deixámoslas para él. E aí afundiuse un barco chamado o Aralar. Moi poucos mariñeiros de 80, 90 anos acordarálle este afundimento. Foi un día que se meteu a néboa, eran barquillos de 9, 10, 11 metros de eslora, traballaban en parella, saíran de Vigo, de Bouzas o día 11 e volvían o día 20, 21, e un deles perdeuse, morreron os 12 homes que ian a bordo, casi todos mozos, non sendo un par deles. Morreu un mozo de Alcabre, Alfonso Veiga Comesaña, e foi morrer ele ás 3 da mañán parir a súa muller o primeiro fillo. Pero destas tragedias máis graves iremos comentando ao largo da noite. O que faremos máis tarde
e pedirlle por favor a xente que está abaixo que suba, que se sente non sei onde para poder facer a explicación millor, senón é un aburrimento estar aquí dentro durante 2 horas. Unha noción de xeoloxía e de climatoloxía, do que non son en nada, por nada especialista, é decirvos, e agora que estamos con este atroz cambio climático que nos asoballa por todas partes, o mundo, o planeta Terra, tivo momentos de moito frío, de frío extremo, que se chaman glaciales, son períodos glaciales. Nos estamos vivindo xa o remate, tivemos o último que chamouse o Burmiense, que aconteceu nos últimos 80.000 anos, que tivo o momento álxido, o momento máis alto hai 18.000 anos, e hai momentos interglaciales que son momentos máis quentes. Isto pode parecer unha tontería, pero non é. Nos momentos de moito frío, de frío extremo, a agua conxélase nos polos, pero non se conxela 1 metro, 2, nin 2 metros de agua. Pensade que no frío extremo, entre hai 18 e 14.000 anos, era tal a cantidade de agua concentrada nos polos que aquí faltaban en altura 120 metros de agua. Isto quer decir que os que viñestes de vacacións a Baiona teríades que ir bañarvos por detrás da illa, das illas que mirades ali ao fondo. Nos estaríamos agora pois nun prado verde cheo de cervos ou de cabalos ou do que fose. O ser humano xa estaba habitando isto desde había polo menos 400 ou 500.000 anos, xa o temos documentado aquí en Galicia. O sea, que nada é o que parece. Esa barra de area que mirades ao fondo, a barra de area que é a ladeira, formouse dende hai tan só 9.000 anos, non leva aí millóns de anos, olvidarvos disso. Entón, a paisaxe é moi cambiante, está cambiando a ollos vistas, está subindo pouquinho a pouco o nivel do mar, inda que vos pareza que non. O sea, esas 2 illas estelas serían 2 outeiros a continuación de Monteferro. E houbo tamén o caso contrario, houbo hai 128.000 anos un período quente que se chama o Emense, e o nivel do mar desconxeláronse os polos e o nivel do mar estivo entre 1,4 metro máis alto do que estamos hoxe en día. Mirad as consecuencias de subir o nivel do mar 4 metros. Serían graves hoxe con esta urbanización atroz que hai á beira do mar. A península de Monteboi sería unha illa, a península do Grove foi hasta non hai moito outra illa. O sea, todo é moi cambiante. Nos hoxe temos a sorte de estar en riba dunha masa de agua, a vista nosa dos ignorantes do mar homoxénea, pero a vista dos profesionais, dos mariñeiros que tiñen que vir ao mar para volver a casa con peixe, para comeren na súa familia, para vender, ou cando o sistema monetario non era tan fluido, para cambiar nas aldeas por viño, por touciño, por galiñas, por ovos, tiña que volver a casa con éxito, con triunfo, con peixe, para non morreren de fame. E fame está documentada nos portos de mar, en todas partes, pero nos portos de mar sabemos o mellor ata os anos 40 e casi principios dos 50 do século pasado, sobre todo en familias pobres e numerosas. Pensar que iso de ter redes, de ter aparellos, era privilexio dos armadores, da xente rica que podía ter un barco. Os pobres vivían cunha liña, cunha tanza e unha pica, en castellano un anzuelo, que os da Guardia chaman en galego amoselo, con iso vivían, e se xuntaban 100 liñas, tiñan un palangre.
vivían diso de dominar esta superficie que estades vendo agora. Se mirades cara onde se pon o sol, cara a babor, cara a vosa esquerda, se estades mirando para Panxón, todo o que estades mirando era perfectamente dominado polos mariñeiros de Baiona e Panxón para saber onde tiñan que ir pescar. Sabían que peixes se daban, sabían que profundidade había, saben cal é a natureza do fondo do mar, se había area, se había pedregullo, se había pedra, e teñeno categorizado todo. E saben a profundidade, porque dependendo da profundidade, así serían os aparellos que terían que armar. E pensade que unha embarcación tradicional non tiña GPS, nin radares, nin aplicación no teléfono móvil, non sabían nadar a maioría deles e dominaban perfectamente o mar. Isto mirarémolo ao final desta viaxe. Inda que os mapas, as cartas náuticas, isto lle chaman Bahía de Baiona, un mariñeiro a isto chamalle o pego. Pego é unha palabra latina pero procedente do grego, pelagus, que significa sitio fondo, tanto no río como no mar. De pelagus perdese L, que está no medio, que os filólogos chaman L, bueno, é unha letra intervocálica que se perde sempre en galego. De molino temos muiño, de pélagos temos piago ou pego, e así pasa con máis palabras. A corona da croa ou coroa en galego, estamos no medio do pego. Donde estades mirando ese faro de aí, está ese faro porque hai pedra debaixo, é pedra perigosa para a navegación. Ese é o pedestal, o cabezo de San Xoán. E isto irémoslo mirando ao redor das estelas, que me parece que o mar está calma total, e miraredes que teñen todo o mar nomeado, todo, porque o principio vital polo que naceron os nomes del lugar é un neno, unha nena que nacera a beira do mar, ou que nacera nunha aldea como Torroña ou como Morradanso ou como Baredo, da mesma maneira que aprendía o nome das vacas, o nome dos cuñados e dos xenros e dos primos e de toda a familia, aprendía centos de nomes de campos de cultivo, de montes, de fontes, de pedras na costa, porque era do que vivía. Entón aprendió de maneira natural, nunha recollida que fixo un compañero noso no Concello de Oia. O Concello de Oia empeza no faro de Silleiro cara ao sur, a Torrosal, perto, bueno, a 10 km así da Guarda. Un home só que ainda vive con 88 anos, Albino 30, deulle o noso compañeiro, regaloulle un regalo que había que apuntar, porque iso perderíase cando el morrera e os veciños tamén, 972 topónimos, unha soa persoa. É fácil que un mariñeiro, un percebeiro de Baiona ou de Baredo saiba 200 ou 300 nomes das pedras do mar e do fondo do mar, que isto é máis complicado de nomear e de saber que está ali. A gran biblioteca do mar de Galicia son uns caderniños pequenos que teñen algúns mariñeiros curiosos, onde apuntaban as marcas do mar, os sitios onde podían pescar, e marcaban por terra, e comprobarémolo despois. Terei que sair fora, terá que subir. Eu sinto moito hoxe, a xente que está metida abaixo terá que subir se lle interesa, porque eu teño a voz que teño, non me vade subir abaixo, para comprobalo. E lle chamamos talasonimia a unha cousa que é máis ignorada pola xente allea ao mundo do mar, que son puntos que os mariñeiros collen á beira do mar, que lle chamamos marcas secundarias, puntos que están lonxe, son os puntos máis inamovibles, que son os outeiros, as serras que hai ao redor. Detrás nosa, pola popa, o Valmiñor está cerrado pola Serra do Galiñeiro, polo sur está cerrado polos Montes da Groba. A Serra do Galiñeiro acada os 700 metros de altura, a da Groba anda polos 650, 660,
e sobre todo a Serra do Baliñeiro como marca primaria importante, inamovible, e dai tiran puntos, tiran liñas imaginarias que teñen que pasar por un punto a beira do mar, pola Virxe da Rocha, polo monumento que está en Monteferro, pola Torre do Príncipe do Castelo de Baiona, polo faro de Silleiro, por unha pedra que hai debaixo do faro vello que se chama do Banadoura. Esa liña que cruzala con outra e donde se cruza iso un pesqueiro. Esas son as marcas en terra que coñecían os mariñeiros por dúcias para poder pescar e poder vir con peixe ou co que fora para a terra. Despois de que vos vaya nomeando os accidentes xeográficos mariñeiros polos que imos pasar, son nomes do vocabulario común que pode pasar, que hai nomes que teñen 50, 60 anos, hai nomes que lle sabemos a data de nacemento, diremos algún despois, hai nomes que levan aí centos de anos, que xa se coñecen no século XVIII e no XVI, e da pouca documentación que hai daquel tempo. Que pasa? Que hai palabras que caíron en desuso, pero eran palabras do vocabulario normal da lingua materna dos mariñeiros do galego. Ninguén sabe, o 99% da xente non sabe que significa Vigo, non sabe de onde procede a palabra Baiona ou Panxón, moito menos Gondomar, a Serra da Groba tampouco. Son palabras que eran de uso diario e que se perderon co paso de centos e ás veces miles de anos. Pensade que os topónimos que permanecen máis tempo entre nós son os que nomean as grandes realidades orográficas. O río Tambre, palabra escura, moi escura, o río Sar, o río Miñor, a Serra da Groba, perdémoslle o significado. Saben os filólogos, intúen os filólogos de onde poden vir as sillas, Sías, Ons, Sálvora, Sisarras, son nomes moi antigos, perdidos na noite dos tempos, que intúen de onde poden vir, pero o étimo, a raíz de onde saen, non é fácil como outro. É máis fácil saber que significa doca, que ven do inglés muelle, que significa faro cando é un sinal luminoso, o que significa a cuncheira, a praia ou a ladeira. A cuncheira é unha acumulación de cunchas que forma unha praia. Ou é máis fácil saber que é a praia cal é a praia dos frades e por qué, porque houve un mosteiro de frades franciscanos dentro e antes, no século XVI, fora do castelo. Entón intentaremos explicar por qué. Nos imos agora cara a porta e descomprobalo en frente vosa, que é un sitio de paso entre a península de Monteferro e a primeira estela, a estela de terra. Porta e porto son sitios de chegada, de entrada, porque se reflexionades un pouco, hai portos de montaña. Se ides, en vez de ir no tren, ides pola estrada cara a Madrid, pasades pola Portela da Canda e do Padornelo. Hai un polígono aquí que iba a ser industrial e agora é comercial, que é o centro do Valmiñor, e así se está secando o centro de Baiona, o centro de Gondomar e o centro de Nigrán, van quedar tesos e secos a conta do polígono do Porto do Molle. O Molle é unha derivación moi extraña e complicada de molinum. Hai un muiño ali de Tres Mos, propiedade do bispado de Tui, documentado xa en 1576, inda que o cartel ali que está documentado por primeira vez en 1756, no? Está documentado 200 anos antes. Porto é o sitio máis estreito o de menos agua que hai nun río para atravesalo.
Entón, para pasar de Nigrán, para pasar de Camus a Parada, nese sitio podían pasar os carros e casi as persoas. E cando entrades na aldea de Pinsás, o primeiro río que hai é o río do Portiño, e o sitio máis estreitiño va pegar un salto, va pasar a pé cando hai pouco caudal. Entón hai porto de montaña, porto nun río, e hai o porto de Baiona, e despois hai a porta, que, bueno, en latín a palabra é latina, pero porta en latín é tamén ianua, xanua, e de xanua sale xaneiro, que é o primeiro mes do ano, é a porta do ano. Estamos agora a vosa por estribor do barco, a vosa dereita, cunha mancha escura aí, están os chalés conquistando pouco a pouco o que poden. Esa mancha escura é a península de Monteferro. No alto tedes ese monumento que se erixiu aí para nos anos 20, en memoria da xente que traballou e que morreu no mar. É dun gran galeguista e dun gran arquitecto galego, Manuel Gómez Román, o mesmo home que deseñou e fixo a capela da Guía en Vigo, edificios espectaculares no centro de Vigo. E inda que é unha mancha escura, os mariñeiros teñen todo nomeado. A punta máis occidental é a punta da Mexiloeira para os de Panxón, para os de Baiona son as Jateiras. Conforme imos andando polo costado temos o San Benito, porque dis que ten forma da carapucha dun frade. Temos un sitio que se chama o Sutil, o Baixo de Barreiro, e chegamos polo norte, que chegaremos agora a Ameda, o Centulo, onde está o faro. Aí, para o que lestes a Praia dos Afogados, ou miraste la película, ou lestes tamén outra novela que é La Praia de los Ahogados, aí foi onde meteron no mar, chamase o Pozo da Cabosa, a Xusto Castelo, que apareceu despois, Silverte, que apareceu despois afogado na Praia da Amadorra, que vos vai decir un home que vive ali onde está, se é que mirades o láser, que é a propia Praia dos Afogados. É a Praia dos Afogados, Amadorra, cando vallades Carapatos, pasando xa Panxón, na ficción, pero é a Praia dos Afogados porque cando no ano 48 se afundiu, 48 para 49, do 30 para 31 e po 1 de xaneiro do 49 se afundiu nas pedras no carreiro do medio de Silleiro un barco chamado, un yate de bo porte que se chamaba o Talasa, talasonimia, talasocracia ou talasoterapia, e cuidado do mar, ou talasocracia, o poder do mar que tiñan os cretenses e outros povos, e talasonimia son os nomes do mar. Talasos é mar en grego, e o Talasa era o nome que lle puxo o armador noruegués, e que a bandeira era de Estados Unidos. Saíron o día 30 de decembro do Porto de Vigo, e aí pasaron unha gran festa, e nenos, xente maior que recorda tocar ali o acordeón e o barco cheo de luces, e colleron un temporal, unha jalerna, iso que ahora que os homens e mulleres do tempo chamanse cicloxéneses, sempre se chamaron aquí jalernas, e tuveron que dar volta e ancar a Sudamérica. Os faros que había no 49 non eran todo o bosque tiñan que ser, a desesperación dos que viñan do yate era moita, e meteron, en expresión mariñeira, meteron o barco das pedras e morreron 14 persoas. Xo se salvou unha nena de 10, 12, 14 anos, depende de onde leamos, ainda vive hoxe, chamase Arnil, vive en Oslo, e ven algunhas veces de visita, ahora xa está moi maior, de visita a Baiona. No momento, dali a uns días, apareceu a súa institutriz, isto lembra a película de Heidi, era unha moza de 25 anos, Hedwig Olsen, apareceu morta, pujada, aí na praia da Amadorra. O cura de
de Panxón, que era todo amor e caridade, como mirou con pencas na cara e pelirroxa, debeu decir que non era do seu partido, da súa religión, e permitiu enterrala extramuros do cemiterio de Panxón. Non deixou enterrar dentro porque lle machaba o cemiterio, sería anglicana, ou sería calvinista, ou sería animista, non sei, e manchaba o cemiterio e a pietà cristiana non o deixou enterrar dentro. Apareceron máis vítimas dese naufraxio, pero non todos, os que tiñan que ser. Despois, eu dixemos que a parte de toponimia e de naufraxios, íamos falar tamén algo de arqueoloxía. O porto de Panxón é un asentamento romano potente, nunca escavado de maneira científica, foi escavado de maneira casual cando hai algunha obra, ou escarbado sin control arqueolóxico ningún, onde hoxe está eses chalés, edificio xeriátrico de luxo que hai na propia praia da Amadorra. Aí escavamos, dirixidos por Rosa Villar Quinteiro, fixemos un control arqueolóxico cando foi antes de comezar a obra. Aí era unha casa de exercicios espirituais do Bispado de Tui chamada Estela Maris, que moitos de vos coñeceríades, e apareceron unhas pías romanas de mesturar barro, ou para facer tégula, ou ladrillos, ou ánfora, non o sabemos, consérvanse, inda que se iban destruir, conseguimos que se conservaran na parte de atrás do xeriátrico. Onde está o Club de Iates de Panxón e o Porto, iso chamase o Crasto. Iso é un asentamento de hai 2.000, 2.500 anos, casi 3.000 pode ser, cando un castro, un asentamento que os hai por toda a península, sobre todo por o occidente da península, sitios fortificados en altura, cando están a beira do mar e son así pequenos cabos, chamámoslle cabicastros. É un castro onde está o Museo do Mar, en Vigo, a Punta do Muiño. Era un castro o que se escavou interesantísimo na Punta Lagosteira. É un cabicastro o Neixón grande, o Neixón pequeno en Boiro. E que interese teñen estes castros da beira do mar, que cando se escavan, e se escavan ben, aparecen restos púnicos, fenicios, que viñan porque se comerciaba hai 2.500, 2.700 anos co sur da península. Eles traían cerámica fina, traían ungüentarios, o que se chaman aríbalos. Hai localizados no facho de Donón, hai localizados 3 altares distintos que eran altares púnicos, consisten en 3 betilos, 3 cipos, 3 cilindros de pedra máis ou menos grandes, 4, fincados na terra, e ali, cando viñan do sur, pedían ventos do sur, cada un vai a fe e conta feira como lle vai nela, e cando querían baixar cargados de algo que se producía aquí, seguramente ouro, sobre todo estaño, para mezclar, para facer armas de bronce, armas ou utensilios de bronce, baixaban cargados de estaño para o sur. Entón oraban, rezábanlle naquel altar os seus deuses para pedir ventos favorables, como pedían os mariñeiros da Póvoa do Barcín, os pofeiros, na capela de Santa Treja, pedíanlle a Virxe que lle mandase, tiraban unha tella e rezábanlle, pedíanlle ventos do norte para baixar cara a Póvoa e volver a casa. Sinalalle aí onde están as pinizas pequenas, por favor. E aquí en riba das Jateiras, sitio que se chama as pinizas pequenas ou a porta, está aquí, que mírase moi mal o láser. Estádelo mirando ou non? Vale, aí hai un conxunto de 21 muiños naviculares. Cando mirades documentais de tribus da Amazonía ou de África ou de calquera parte do mundo, ou mirades en algún museo, son muiños que en vez de seren circulares, o muiño circular foi introducido en Galicia lá hai 2300 anos nos castros por influencia de Roma,
antes de chegaren os romanos aquí, xa tiñamos muiños naviculares circulares aquí, e os naviculares teñen forma de nao, de barco, tamén se chaman muiños de vaivén. A parte de abaixo chamámoslle durminte, e a parte de arriba que collemos coas mans é o movente ou a moa, e no movimento de vai e ven primeiro hai que golpear o gran e despois moelo. Consiste en convertir o gran, os cereais, trigo, avea, centeo, nun primeiro momento en fariña para facelos panificables. Que pasa? Que estes 21 muiños que hai aquí, 250 sitios máis que sabemos, desde Barcelos ata Carnota na Coruña, xusto, o sitio que chama o Crasto ali, que hai 2 muiños, temos localizados desde Ollén, e outra xente que se está estudando 250 sitios con muiños. Que pasa? Que son sitios raros, moitos en altura, con boa visibilidade, e na propia pedra, ou nas pedras do arredor hai arte rupestre, hai pedras gravadas, o que chamamos petrólifos. Entón, relacionamos estes muiños con algún tipo de rito que tiña que executarse ali, acompañado, sí ou non, de música, de baile, encontro entre comunidades, ritos de paso por cambio de estación, polo que fora, que aínda non o sabemos. A área central, o centro neurálxico dos muiños naviculares, témolos nos montes que están enfrente aí en Priege, se hai algún láser que vos lo indique, aí pola vosa dereita, é a zona cero dos muiños naviculares, a zona do Galiñeiro e a zona da Groba. Hainos entre Carnota e Barcelos, pero esas son as zonas de máxima concentración, e coñecémolos ao aire libre, e coñecémolos dentro de covas. Temos 4 ou 5 casos dentro de covas. Que pasa cando están dentro de covas? Que eses muiños que poden ter 4 ou 5 mil anos ou ainda non o sabemos, hai que excavar moito en varios opedeles para intentar discernilo. Estes muiños, ao non estar en contacto cos axentes meteorolóxicos, coa chuvia, coas xiadas, non teñen o fondo lavado, e ao non ter o durminte, o fondo lavado, cando moes un vegetal, si é que non eran para moer outras cousas relacionadas coa metalurgia, que si temos constatado en outras partes da península, en Pino de Loro, en Zamora, por exemplo, hai 2.500 muiños en 2 kilómetros cadrados, pero daqui pensamos que é outra cousa. Hai un componente da planta que se chama fitolito. Fito significa planta e lito pedra, porque é un componente moi duro, moi pequeno, microscópico, que se mete e se conserva, se está nun abrigueiro, nas microfisuras do granito onde se moeu, e se pode discernir se estaba moendo cereal, se estaba moendo o que. Que pasa? Que nun caso, en Chaín, nun sitio espectacular, pouco coñecido, o Coto da Moura, hai 3 muiños dentro e 3 ou 4 fora do abrigueiro, é unha cachola granítica oca pola acción combinada do vento coa area, e aí apareceu un principio activo dunha planta que se chama beleño. O principio activo é a iosciamina e a alotropina, e outro máis, son principios activos que consumidos acadas estados alterados da conciencia, o sea, que te drogas con iso. Entón, o señor catedrático montou a teoría de que se moían sustancias psicotrópicas para alterar estados alterados da conciencia e participar destes ritos do talante que fose. Hai un problema con isto, eu non sei se moían, se o principio activo destas plantas, beleño ou outras, estaba na raíz, no talo, nas follas ou nas flores. Iso moese cunha pedra sin tanta festa. Aquí, nas pinizas pequenas ou na porta, que imos a pasar agora por elas, hai 21 muiños. Algún ten 8 centímetros de profundidade. Iso é unha actividade
de Moenda que ou isto era o cártel de Medellín ou non ten explicación co que se fixo aí. Entón haberá que seguir investigando, excavando, e farémonos nos ahora cando nos xubilemos, como son autónomo con 78 ou 90 anos, cando me xubile seguiremos traballando. Bueno, imos pasar a porta. O patrón vai a dar avante, pero o patrón, que é un mariñeiro experimentado de Baiona, sabe que non pode ir polo medio da porta e desmirar unha luz e unha baliza que antes non estaba. Esta luz, esta baliza, está marcando un perigo que os mariñeiros sabían que estaba aí, porque cando hai marusía rompe con marusías extremas. É o baixo da porta ou o baixo do meixueiro. Entón, para evitalo, o hai que ir pegado a Monteferro, e os de Panxón e de Baiona chamanlle a carreira, o camiño, a carreira de Panxón, ou hai que ir pegados a Estela de Terra, sin medo ningún. Chamase a carreira de Baiona ou a carreira da Bacoura. Os de Panxón, que non saben falar, chamanlle Bacoila, deforman a palabra ou están no certo. E pasamos pegadiños a Estela de Terra. A Estela de Terra, ides mirar un outeiro que de día miraré de lo branco, porque se pousan os corvos mariños e as gavotas, defecan, mas en galego cajan, e queda pedra branca. Iso é, por iso, como eran corvos mariños que se asentaban aí, chamase o corveiro da Estela de Terra. Hai o corveiro da Estela de Fora e hai o corveiro das Serralleiras ou de Laxes, que está máis a occidente. Hai unha praíña pequena por aí, chamase a Praia do Bochinche. Ao lado da Praia do Bochinche hai unha fonte, e todo ao redor está todo nomeado, porque aquí podían saltar a coller agua, podían saltar a descansar, podían saltar. Hoxe está, bueno, hai que ter precaución porque Rede Natura está dentro do Parque das Illas Atlánticas, habría que pedir permiso. Cando estades en Baiona, coa maré baixa e como era a subida, mirades esa pedra que hai aí, esa que aboia sempre, iso é o navío Jalán. Polo norte da Estela xa temos a propia Bacoura, por iso é a carreira da Bacoura, e así ata 40 ou 50 nomes. Mirade que as estelas é unha continuación de Monteferro, están dispostas do nascente, do leste ao oeste, pero entrar en Baiona é problemático porque da punta desta restinga de pedras, de illas e de pedras, despide cara ao sur a restinga dos Carallóns, que están todos nomeados: o poste do norte dos Carallóns, o poste do sur, a laxe das Robalizas, o Serrón das Laranxas, o Cabezo Vivo, o Malopaso, está todo nomeado e todos son perigos. Son perigos para a navegación, pero son os sitios onde se daba o peixe máis rico e máis caro, maragotas e sobre todo robalizas. Entón, os robaliceiros, pois esa Verazuela que nos deixou outro día con 90 anos, os músicos, Suso Negro, que ten ahora, vai cumprir, ten xa 95, era a arte que máis proveito económico daba e máis risco, porque tiñas que estar coa jamela ou coa lancha en riba das pedras. Ora, seguiremos mirando para a dereita, estamos pasando a baliza da porta, estamos pasando pola parte do oeste de Monteferro. Todo Monteferro está feito xeolóxicamente de xisto, menos esta parte do oeste, que é unha especie de granito, unha variedade de granito, que por iso está aí vivo aínda. Senón o xisto escuncha de maneira máis fácil e o mellor Monteferro estaría xa lá na Praia da Amadorra en patos desfeito en cachos. O que estade mirando aí, mirade o faro verde, a entrada sur da ría de Vigo, pola dereita, por estribor,
está marcado con faros verdes, con luces verdes, esa daí da Meda, o do Sentulo, e despois miraremos máis alá outro faro verde que é o faro de Laxes, faro das Serralleiras, é o faro que está na Pedra que Vole. Pola esquerda, por babor, os faros son roxos. Se mirados de frente, o faro que está na Illa do Sur, na Illa de San Martiño, chamase o faro de Cabo de Vicos, é roxo, e o que está nun illote no medio do mar, ese faro é o faro da Joeira. Se mirades cartas náuticas vai poñer Islote Boeiro, los castros de la Boeira, non é a Joeira, con a diante, nin B, nin nada. Mirades que se chama Meda, e se está mirando aí, unha meda, vendo latín meta, e iso pasou ao mundo rural como meda de palla ou de millo ou do que sea. Para os de Panxón e Meda é a mesma realidade. Os de Baiona é o Sentulo. Pero mirade o colmo da precisión, da talasonimia, da toponimia, que a Meda polo norte, vai vos indicar agora Xilberte, esas pedriñas que se miran aí, está a marea ahora medio baixa, despide unha, dúas, tres, unhas 4 pedras que os mariñeiros de Baiona chaman a parede. No interior desa parede é onde afundiron a Xusto Castelo Rubio na ficción da Praia dos Afogados. Cada unha desas pedras está nomeada. Hai a de fora de todo, a outra, aí, esa é Rapachaquetas. Decíamos que os nomes facían alusión a unha realidade como un vocabulario da vida diaria. Temos Rapachaquetas, temos Rapatimóns, aí nas estelas temos 4 ou 5, entre as estelas temos Ferralemes, o leme o timón e Ferrare que cho desfacía. Cando pasades debaixo da Virxe da Rocha en Baiona, os rompeolas, aquí os mariños chaman rompeolas, chaman toda a vida Sansón, hai unha pedra ali o pouco de pasar a curva aquela que se chama Rapacarallos, hai papachumbadas, chumbo e plomo, e a chumbada é o peso do aparello que cho papaba, que cho lambía, que cho collía, porque hai aí unha superficie no fondo irregular. Aí hai o baixo alto e hai a laxe do sudoeste. E ainda que iso está en Panxón, foi nos dito por un fillo bravo do jesuito de Baiona, por Negro, chamábase. E polo exterior daqui do Sentulo ou da Meda, mirades os días de temporal, a sonda non chega arriba de todo, pero casi, porque hai unha pedra antes do Sentulo que se chama o Baixo de Barreiro, e aí rompe, surricha agua e bate contra o propio Sentulo. Decirvos, que non conto casi nunca, porque non me acordo, que aquí houbo batería militar de costa, había unha na Guía en Teis, había outra aquí, que ainda podes mirar ali os canóns, que había outra maior, montada a finais dos 30, principios do 40, en Cabo Silleiro, abandonada, en desuso nestes momentos. Dunha volta, hai o mellor 15 anos ou 20, cando empezamos as visitas do IEN, tiñamos unha visita pola tarde, a 6 ou 7 da tarde, un pouco máis tarde. 8 da tarde tiñamos o punto de encontro en Panxón, nas dunas de Jaifar. Despois acordaime que fale das dunas, si dá o tempo, e choveu toda a tarde, pero pasou como a hoxe, néboa todo o día, e parou de chover no momento da visita, e había restos de néboa por Monteferro. Éramos 80 e tantas persoas, 60 e tantas lanternas subidas por esa ladeira, e aquí abaixo, máis cerca da costa, había un mariñeiro de Panxón que cando mirou aquilo cortou o cabo dos aparellos e botouse a carrer para Panxón e contou despois en Panxón que mirara a Santa Compaña. En Brasil, cara a Alemania, quixo entrar no porto de Vigo
pero rozou aí cunha pedra. Pensades, un barco de 100 e pico, 100 metros de eslora, reventa a pedra e reventa todo, non? A pedra, rabo do asno, reventou o propio barco, e o barco está fundido a cachos diante, debaixo nosa. Os que son buzos os que son buzos saben onde están os cachos, e incluso planos están localizados, porque cando se afunde un barco créase un pesqueiro. Os que sodes de Vigo saben onde está Cabo Estai. En Cabo Estai, nos anos 50 e no 55, a fundirse un barco era pequeneiro, chamábase o Conde de Barbate. Ese barco viña cargado de sal, coa intención de descargalo en Marín. Era unha circunstancia como esta tarde, como onte. Había unha serrazón de néboa, fondeou aí, e a altura de Cabo Estai saiu un barco potente, un transatlántico francés, o Colombí, que partiu no medio. Houbo 2 mortos, un deles, o legario era dai da Ramallosa, 3 desaparecidos. Que pasa? Que os mariñeiros de Baiona, dos lados tamén, foron inmediatamente a marcar o sitio de afundimento do barco. Por qué? Porque non se funde un barco, críase un pesqueiro. Entón, esa marca que temos registrada nun caderniño que publicamos, que tedes nese código QR que vos deu Bruno aí na entrada, chamase o sitio o Conde de Barbate, o Barbate ou o Barco do Sal. Se non, despois, os que se dedican ao ferro vello, a ferralla, non compraron e sacaron o barco dai, pois o barco siga fundido e sigue sendo un criadeiro de peixes por un lado, e un perigo para a pesca do arraste para outro. Entón, márcase por perigo e márcase porque é un pesqueiro. Se a néboa nos axuda e non ven, imos pasar, ahora miraredes a vosa esquerda, un faro verde do que vos falaba antes. Aí, mirádelo. Ese é o faro de Carracuido. Nos accidentes de mar, no naufraxio dos anos 20 e 30 non estaba aínda. Está marcando unha aglomeración potente de pedras, as serralleiras, Laxes, o Vizcaíña, a Nera, os fillos da Nera. Por que se chaman fillos da Nera? Cando hai unha pedra potente, importante, un outeiro no medio do mar, iso é a pedra principal, a Nera. Cando hai pedras laterais máis pequenas, aquí na nosa zona chamanse os fillos ou as fillas de, na zona de Carnota está recollida como as crías de. Mirades aí ese faro, esa luz verde, ese o faro de Carracuido, de Laxes ou das Serralleiras. Polo norte hai unha pedra aí máis ou menos que se chama Negra, pois inexplicablemente e diante do asombro de mariñeiros de Cangas, Moaña, Baiona que estaban traballando por aquí, espetouse aí. Non había néboa nincunha, iso sabémolas pola hemeroteca, por el pueblo gallego, falo de Vigo contra outra cousa. Non morreu ninguén, ian 58 pasaxeiros e 98 tripulantes. Era dunha compañía inglesa, da Nelson Lines, que tanto levaba xente para Sudamérica, facía ruta Río de Xaneiro, Montevideo, Buenos Aires, Montevideo. Era un barco, inda que era o ano 29, tiña cámaras frigoríficas, os propietarios tiñan granxas en Argentina para abastecer a metrópole de ovellas, de años, de galiñas de Bresford, de razas selectas de gado vacún, e non chegou máis, foi irrescatable. Hai boas fotos dun fotógrafo de Baiona, de Aurelito Realar, e fotos no arquivo Pacheco, publicadas tamén no Faro de Vigo. Cando hai un afundimento non están sós, inda que sea de noite, haxa un temporal, detrás está a casa consignataria, a casa armadora,
aseguradora, ao consulado do país ao que pertence o barco, neste caso Noruega, do porto de Agesund, están en terra a Guardia Civil e Carabineiros, e a prohibición estrita de que os mariñeiros, sobre todo de Baiona, se acheguen ao barco a depredar, a roubar, a raquear. Era o ano 29, o ano do crack da bolsa de Nova York, e o crack, a caída en picado da economía mundial, e daquelas películas americanas de pobreza extrema. Era o tempo de as uvas da ira, da novela. A pobreza era total, en Baiona tamén. Entón as fotos que hai publicadas está rodeada de dúcias de jamelas de Baiona intentando roubar o que podía. Ese barco en Vigo cargara 573 metros cúbicos, 573 toneladas de conservas de xabón, de salazón e de outra cousa que nunca se mirara en Baiona por cantidades. Caixas de xabón da toxa. Saía a escuma polas portas das casas pobres de Baiona. Espiollouse Baiona inteira gracias ao fundimento do barco. Hai casas en Baiona con cuberterías de prata deste transatlántico, era un transatlántico, e que tamén tiña uso de barco de carga. Outros periódicos, como digo, defende que había néboa, defende que o porto estaba ben sinalado a entrada. Hai moitísimas protestas de autoridades portuarias. Hai unha carta ao periódico dun home que foi alcalde de Baiona, de Vicente González Cadilla. Hai entrevista e carta a Policarpo Vilar, bo patrón Cariga, bo patrón, experto patrón de Baiona. Estaba mal sinalada a entrada a Baiona. Isto foi o 9/9 do 29. O mesmo ano, do 24 para o 25 de decembro, un día de temporal, un barco máis pequeno co anterior, que viña cargado con 500 toneladas de bacallau para un comerciante da Rúa Colón en Vigo, para Evaristo de Vicente. Ese barco, o Aslao, en vez de entrar pola boca norte, veu por fora da illa, por fora de Xías, en vez de entrar en Vigo, iba a entrar en Baiona, e bateu nesa restinga de pedras que vos dixen antes, que en vez de estar leste-oeste, está norte-sur, os Carallóns, e bateu no poste do norte dos Carallóns. Bateu, afundiuse, morreron e apareceron 4 corpos o día 26, o día seguinte, e o 26 de xaneiro xa do ano 30, o que apareceron foron na Praia dos Frades, na Cuncheira, no gigante que se chamaba Sansón, debaixo da Virxe da Rocha, apareceron unha dúcia de corpos máis, voluntarios en Baiona, para axudar a recuperalos, para no cemiterio de Baiona. A esquerda está a tumba dos 9 mariñeiros que mataron pasando a Virxe da Rocha aos Rompeolas o día 16 de outubro do ano 36. Por iso vos dixen que había topónimos e talasónimos que tiñan data de nacemento desde o 16 de outubro do 36. O sitio chamase A Volta dos 9. 5 mariñeiros de Panxón e 4 de Baiona que por ter ideas políticas distintas ao novo réxime e asesinaron aí. É donde se afundiu o Pride, chamase hoxe en día, vamos a pasar moi perto del, chamase o Mar do Pride. Os que non sabían pronunciar o inglés, en vez de chamarlle as terras altas, pois chamanlle o Mar do Pride. Mirad, o mesmo ano dos afundimento do Highland Pride,
non morreu unha persoa e non houve peores. No Ibi sí que morreu xente ao intentar saltar por un cable para un bote que estaba abaixo. Era un día de temporal, eu recordo perfectamente, iba a cumprir o día 4 de fevereiro no teatro, e mirámoslo desde a miña casa, se pode mirar que hai edificios de arte. Unha lancha con 25 homes no Ibi apareceu na praia de Pato. Mirade que botarse no mar, o máis fácil era bater con as pedras das estelas ou tal. Milagrosamente os 25 filipinos apareceron na praia de Patos. No ano 23, e iso estou contando non para enchervos o cerebro de datas, sino miraredes por qué, afundeuse tamén na mesma pedra, da mesma nacionalidade, do mesmo país de Noruega, do mismo porto, outro barco, xa me salirá, o Skorland, afundiuse no poste do norte dos Carallóns, e o saber popular, a tradición popular, a música popular aproveitou música de Carlos Gardel, que non viña no ano 29 vía satélite, viñan os discos e as partituras, virían neses barcos que levaban xente a traballar, e traían tamén para aquí arte e coñecementos, con música de Gardel, compuxeron un poema que remata: está triste nuestra ría, porque varó el aslau, hace meses están fríos en setembro, que hace años Skorland, é moito máis larga, porque las almas que allí fueron a perecer, etcétera, etcétera. Non deixen o comezo desta travesía que a función primordial que ten a toponimia e que ten a talasonimia, o mesmo, un en mar e outro para todo, para terra e para mar, é a de ser xeolocalizador. A función que teñen hoxe os aparellos que levades no coche, o que ten o Google Maps, o que ten os artigos, as páxinas do Instituto Topográfico Nacional, Xeográfico Nacional, todo iso tiña que ter un mariñeiro na cabeza, aprendido por saber acumulado de pais, de tíos e de avós, para poder manexarse neste mar, porque son topónimos aprendidos pola función de xeolocalización que ten. Que pasa? Segunda función do topónimo era, que moitas veces se perdeuse, xa vos lo dixo antes, a de ser descriptivo. Se vos digo, a Chandalagoa é un sitio plano onde se acumulaba agua na Lagoa Grande e na Lagoa de Barreiro. Se vos digo a Virxe da Rocha, sabemos que no alto de San Roque, no ano 30, inaugurouse un monumento diseñado por Antonio Palacios. Se vos digo Lourido, praia de Lourido, península de Lourido, xa moi pouca xente sabe, iso non ven de Rubio de Louro, iso é ven dun sitio onde había lauretum, onde había loureiro, é un sitio lourido, un sitio louro, que o que dá, e así miles e miles e miles de palabras, máis escuro ouro, máis escuro xía, máis escuro xisargas. Dixemos antes outra cousa, que as grandes realidades xeográficas permanece o seu nome moito no tempo. Leivos do río Tambre, que non sabemos o que significa, era unha mentira. Edelmiro Vascos publicou 2 libros de toponimia paleeuropea daqui de Galicia, espectaculares os dous, moitas conxituras, moitas hipótesis e moitas probas reais. Se nos poñemos a pensar que o río que pasa por Verín é o Tamia, ese río que desemboca lá cerca da Costa da Morte é o río Tambre.
e o río que pasa por Londres é o río Támesis. Esa raíz TAM significa fluir agua, curso de agua, pero pasa o mismo co río de Santiago, o río Sar, o río Sar en Alemania, o río Sarela, o río que pasa por Vigo, que hoxe chamamos o río Lajares. Ata o século XIX chamouse río Sardoma. O río Sardoma e hai o barrio de Sardomela en Cabral. Pois esa raíz Sar significa tamén por onde flúe agua, por onde camiña agua, curso de agua. Que pasa? É un idioma que houve común a gran parte de Europa, un idioma paneuropeo antigo de toda Europa, seguramente traído por tribus nómades que introduciron en parte de Europa a domesticación do cabalo hai 4.000 e pico de anos, que viñeron das estepas que están agora en guerra na Ucraína e nos Balcáns, e truxeron con eles un vocabulario do que quedan restos na nosa toponimia. Pasa o mesmo co río Guadiana, río en latín, Guadi en árabe, e Ana en río dese idioma paneuropeo. O sea que río, tres veces, pero como se vai perdendo a palabra, o sentido, faise escura a palabra original, era Anas, era Guadianas, era Río Guadianas. É unha repetición por ignorancia, por aburrimento. Mirades as luces, que vos parece que é un polideportivo ou unhas pistas de tenis? Rocamar. Rocamar leva aí, desde que o primeiro propietario lle puxo Rocamar, que iso chamase cajar de vaca, ou así, o area das vacas. Desde a Torre do Príncipe, agora usaremos a Torre do Príncipe, aquí está todo nomeado alrededor de Castelo, está aí a doca e da caminhada es tan ancha, un temporal partiu no medio no ano 77, 78, pero non se partiu o medio, porque aquí hai un baixo son pedras que non se miran, o temporal batía no baixo e rompeu, pero partiu a anchura de 8 metros de guiso. Mírase perfectamente esa parte rota porque está reforzada. E o baixo do Picacho, Bella, hacia el alrededor do Parador, Castelo de Figueira, hacia Bella, hacia Caia de Serapio, aquí hai a Fragañosa na Bella no medio, hai despois o Boi, a Praia da Quincheira, o Puntal do Boxo, está todo nomeado, tedes a Virxe da Rocha. Claro, esta é unha marca secundaria, a beira do mar. A beira do mar é o que precisa a liña que traes un monte. Isto pasa aquí, está moi estudado no Mediterráneo desubicado, e antes que ia sinalar que non podía, é desos espectaculares montes da Groba. Vos cando subides a Groba, subides pola Virxe da Rocha para arriba, e no kilómetro, penso que no cantón está o Fortillín. Este é o alto do Costado, este é o alto da Chata Lebre, este é o Monte un inciso. Mirade a función xeolocalizadora que ten a toponimia, que esta reguera que nace aquí, do Cortillillo, tirades para arriba, dade volta que aquí hai unha caseta, onde parou a volta ciclista, marcadelo o coche tirado, desde esa caseta, un día bo, mirades Fisterra, a 72 km de liña recta, mirades Fisterra. O Vila Rosa, que non se escoita nunca de noite. Eu escoito dentro da habitación hasta sempre nos 5, porque non son. Isto é a Virxe da Rocha, debe andar por aquí. Esta é de Milín, esta de Milín e esta é Vila Rosa. Esa era a propiedade de Tomás Mirambel, un empresario catalán que ten a finca Mirambel, onde está o xacemento romano da entrada da Illa de Toralla,
entón diante chamase a enseada de Mirambel. O seguir había un chalé do señor Ricachón, do señor Magno Amor, chamase Dado de Amor. Non é nada especial, con María Baixa, os percebes para contigos nocturnos, despois ten Sansón, está todo nomeado a Tabaret, que temos Balea e temos o Baleal. O Baleal é interesante ese topónimo, isto é, como se chamaba este sitio? No, Camar de Vacas, o Balea das Vacas. O seguir hai a Xangada, o Redondo, o Rubeiro, o Monete, o Río de Baredo, o Porrido, e a seguinte enseada chamase a enseada do Baleal ou dos do Peito Ancho. Cada neno ou nena que nacía nunha aldea nun Porto de Mar, en Bayona máis aínda, nacía con nome, en Bayona os fillos jesuitas, hai un que se chama Miguel, e non sabe como se chama, chamase México. O irmán máis vello chamábase Antonio, ele era o indio, non se acordaba que chamaba Antonio, e outro que morreu xa, pobre, hai moitos anos, era o Pescadilla, nacían con nome e con sobrenome xa. Contaba un compañero noso que non está hoxe aquí, dice, miña aldea, o médico, se foi tomar un café, dixo do bar, xique cuidado, o primeiro defecto pertence ao puño, e dixo xa estou precavido, como lle puxeron? O precavido, así están recollidos textos de nome. O Peito Ancho era unha familia de Bayona, eran fortes, Juan Arrocha era da familia do Peito Ancho, e inda que o barco se chamaba La Regente, saliu, era un primeiro, a primeiros de abril do ano 1906, saliron lanchas, eran lanchas de 6-7 homes por banda, hai unha reproducción dela espectacular agora que funciona, o Piueiro que fixeron a xente da Guarda, a Asociación Cultural o Piueiro, merece a pena mirala, podese pedir vez para viaxar nela unha pequena visita, e iban a vela ou ian con remos con 6 ou 7 homens por banda. Ese era un día temporal, eran lanchas pincheiras, andaban o pincho, andaban a pescada, volveron todas a Bayona, menos ela, pero afundiuse, bateu contra as pedras da enseada do Baleal, como se chama sitio para os de Bayona desde aquela, a enseada dos do Peito Ancho. Aquí falamos do mar do Pride, ali o nome do barco, aquí o nome do patrón. Nas estelas, dixo vos antes polo aire, que había o Serrón das Laranxas. Tuvo que ver algún barco que viña ou que ia con laranxas, e as laranxas abollaron, e así se chamou. Pero hai máis casos destes. Neste naufraxio foi tráxico en Bayona. Temos outro, mirades aquí esta luz intermitente, este é a baliza do Lobo, de aquí a terra hai 1 kilómetro ou máis, podes vir por fora do Lobo, pero se ves remando dá moito traballo, podes vir entre o Lobo e as primeiras pedras, o Carreiro do Lobo, ou podes vir, que é moi complicado, polo medio, que é o Carreiro do Medio. Cerca desta baliza afundiuse nos anos 30 un barquiño de bousas que se chamaba o ABC. Antes faleivos do Aralar, a parella non sei como se chamaba, era o Arno, e a parella do ABC era o Rosita. O Rosita mirou para atrás, meteuse a néua, como non se meteu hoxe, e o que mirou detrás del foi estoupar. Eran barcos con caldeira de vapor, e cando o vapor, a caldeira, a altas temperaturas, tocaba co agua fría do mar, estoupaba. Di moi poéticamente Policarpo Vilar, que estaba pescando ou co seu barco Policarpo Vilar, ou co outro que era o Clotilde Fernández, que era o nome da muller e o nome do segundo barco que tiña, e cando chegou ao sitio intentou salvar con moito risco, incluso largou do mar o bote, a lanchiña que levan auxiliar a bordo. No sitio mirou aceite, madeira e boinas. Morreron todos tamén nese accidente. E as tragedias son nesas xentes andan enrolados todo parentelas no Aralar e no Arno andaban irmáns, primos, pais e fillos nos dous barcos, un e do outro, cambiáronse, outro quedou en terra enfermo, salvouse ese día. Aquí o morreren todos, quedou en terra unha muller menor de 30 anos con 5 fillos empreñada do sexto, pero no afundimento é que lle morreu o pai, o irmán e o home. Iso é miseria total de por vida.
o que fixo o Faro de Vigo con outros dous xornais de Vigo, La Concordia e outro máis, foi durante un mes xuntar diñeiro, pois de Su Majestad a Reina non sei que, dos Salesianos de Vigo, da Confraría de Cangas, e o que xuntou nun acto plenario no Concello de Bayona, repartiuse mitades pos orfos e partes enteiras para as viudas. Pero iso é pan para un ano, para medio ano, pero a miseria era moi grande. Hai uns anos anduvo unha descendente, Míguez de apelido desa familia, unha das familias que viña de Argentina buscando sería xa Tataraneta ou que fora. Un mariñeiro deixou esas boias das que falábamos antes, deixounas aquí. Deixou os aparellos largados, e el marca por terra. Entendestes o das marcas, o repito de outra maneira? Non entendeu? Este mozo que está de pé. Este home é unha marca da lado fondo da Serra do Jaliñeiro, está todo marcado. Eles teñen Jaliñeiro do Norte e do Medio do Sur, teñen un coto polo norte que é o fillo de Jaliñeiro do Remo, e depois teñen as marcas da Alta de Muiños, están todas a marca Horda que é a de Peitieiros, tienes por exemplo a marca Horda, está delgado el sol, unha vez fixemos isto na broma, era unha fulana de Bélxica que pesaba 120 kilos e o reterno, porque ademais este home vai traducindo francés, tira a marca Horda, e tiramos unha liña, este home tires a Virxe da Roca, tampouco podes coller unha muller e chamarlle Virxe da Roca, que queda mal, entón tiras unha liña imaginaria, pero esta liña pode chegar a Cuba, a Filadelfia, a Terranova, hai que cortala con outra. Esta é unha marca real que está publicada nese código QR que tedes aí, do caderno de marcas dese elegante. E a outra marca é precisa totalmente. Santa Treja na Guarda ten dous mogotes, onde está a capela e onde está o museo. E el di, o escribe con debuxos, o segundo mogote de Santa Treja, o sea, o alto do Facho, é polas ventanas, pola esquina do norte. Esa marca tírala e córtase. Onde se corta, este é o chiringuito ese novo que montaron aí na pería de luxo aí no Faro Vello de Silleiro, e por aquí máis ou menos está a laxe da marca Horda. Sabe que hai 8 brazas de fondo, que dá tal peixe, e que hai laxe, que hai pedra. A propia topónimo está definindo o que hai debaixo. E así, nese caderno de marcas, hai centos de marcas. Esta moza que anda aquí ten un tío de Bayona que pouca xente coñece, que se chama o Maginó, Fernando Acevedo, o Maginó, porque estudiastes historia, preguntei un día por que chaman o Maginó. Entre a primeira e na segunda guerra mundial fixeron os franceses unha liña de bunkers entre Francia e Alemania, por si viña outra guerra, non se cumpliu nunca esa liña, e o ministro da guerra era Maginó. Entón, o tío desta rapariga, cando era pequeniño, vivía na Rúa do Conde en Vigo, e como se aburría, iba a veciña do lado, unha velliña, a ordenarlle as hachas de leña, e puña ya tan dereitiñas que lle dixo, ai, coloca las dereitiñas como a niña Maginó, que dice que está versada. Amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue. Y brindemos nomás la última copa, que tal vez también ella ahora estará ofreciendo en algún brindis su boca, y otra boca feliz la besará. Ese amigo nomás se peine hasta el borde de la copa de champán. Bailan los farallones, cuántas almas fueron a padecer. Se siente desgraciada nuestra ría, al entrar cayó el eslao. Hace meses el Gran Prix hace años el Escorlán. Cuántas vidas brigasen
que todo mi dolor bebiéndole de hogar. Siempre recordaré las tragedias del mar, aquellos infelices, la noche de Navidad. Y otra boca la besará. Ese amigo nomás, écheme y llene hasta el borde de la copa de champán, que mi vida se ha ido tras de aquella que no supo mi amor nunca apreciar. Yo la quise, muchachos, y la quiero, y jamás yo la podré olvidar. Yo me emborracho por ella, y ella quién sabe qué hará. Echemos más champán, que todo mi dolor bebiéndolo he de ahogar. Y si la ven, amigos, díganle que ha sido por su amor que mi vida ya se fue.